grazas ao doutor Carlos Pazos polas súas reflexións sobre a imaxe dos galegos en Portugal. Ben, e xa para rematar a sesión, tiñamos previsto un pequeno tempo de debate, xa levamos un pouco de retraso, pero abrimos un turno de intervencións a aqueles que queiran facer algunha pregunta, algunha suxestión, os poñentes ou os propios poñentes, se queren intervir, poden facelo cando queiran. Podes quedar xa. Alguna, por aí, unha pregunta? Moi interesante a intervención. E, bueno, para ir a unha pregunta moi concreta, en fin, digamos, para falar da actualidade, non? Da relación dos portugueses e os galegos falantes, non? Eu penso que dentro desa xeira que vostede expresou aí de elementos, digamos, diferenciais, un pouco de separación, etc., penso que o que pervive na actualidade, o digo pola miña experiencia persoal como visitante turístico de Portugal, non de outra condición, é a variedade lingüística, non? Penso que eso se mantén, é dicir, o rexeitamento máis ou menos encuberto, máis ou menos aberto, máis ou menos manifesto, que un portugués experimenta, digo un portugués en xeral, non todos, obviamente, pero, bueno, algúns en casos particulares, cando escoita falar galego, penso que eso pervive. Quería un pouco preguntar cal é a súa experiencia. Claro, ten un pequeno problema, que vostede está no norte. Evidentemente, no sur é outro portugués, son outros portugueses, digo eu, respecto deste tipo de cousas, non? Quería preguntar, coñecer a súa impresión. Sí, non entendi moi ben que... Ou non sei se alguén me pode... Unha coincidencia imprevista. O que quería plantexar é que eu, pola miña experiencia, supoño que non serei o caso único, ás veces, cando vai unha a Portugal e ponse a falar en galego portugués, pois ten unha certa reticencia pola contraparte. A pregunta é se iso se mantén, se é unha, digamos, unha xeira, unha cousa que só me pasa a min, ou se se mantén, sobre todo. Esa é a pregunta. Gracias. Ok, obrigado pola pregunta. Eu vou dar a miña perspectiva. Aquí há máis persoas que de Portugal, direi, e poderán ter a súa opinión. Aí pareceme que há varios factores en causa nese contexto comunicativo de persoa da Galiza que vai a Portugal e que parte da idea de que partillamos lingua ou que a lingua é próxima e entón lá falamos en galego ou intentamos aportuguesar o noso galego. Ben, mas que acontece aí? Unha das cousas que acontece é o noso galego está moito españolizado ou castellanizado. Temos que ser conscientes diso. É dicir, as persoas como falamos hoxe en día galego aquí na Galiza é moito diferente, por exemplo, os galegos falantes que teñen 80 anos de min ou de alguén que ten 12 anos. O tipo de galego é moito diferente do ponto de vista fonético, lingüístico, etc. Iso é un factor que ten a ver con o que eu citaba aquí de progresiva racionalización da cultura galega no sistema español. Iso por un lado. Por outro lado, ao meu ver, há outro factor que moitas veces descoñecemos, e é que, polo que eu observo, na cultura portuguesa é de bon ton ser cortés, tentar arrañar ou falar a lingua do interlocutor. Que dice, cando nós chegamos lá, polo noso sotaque, inmediatamente nos van a identificar como españoles, castellanos. É o normal. Tal vez tomando un café e despois explicando poderá variar o discurso, mas a idea nota un sotaque a certos elementos que inmediatamente non sitúan como está. E a atitude normal que observo en Portugal é tentar, é dicir, é algo de cortesía. Na cultura portuguesa funciona como cortesía, non é como un desplante. É tentar falar na lingua do interlocutor. Ademais, como saben, en Portugal existe unha facilidade importante para falar outras linguas, nomeadamente o inglés, mas non só. Entón, há aquí, ao meu ver, un problema de ruído, de non coñecermos, de haber un descoñecimento mutuo, de non coñecermos que cando un cidadán portugués nos está a tentar falar en castellano, non o está a facer por unha cuestión negativa, ou moito polo contrario, el pretende ser simpático, pretende ser amável connosco. Unha alteridade
Sí, bom, a casuística pode ser moi ampla. Eu aquí referí os factores que a mí me parecen centrais para entender este proceso comunicativo complexo de galegos que falan galego en Portugal e son recibidos en castellano ou en portuñol ou no que for, non? Non sei. Obrigado. Alguén quere... Camilo. Simplemente comentar, Carlos, que si hai alguna incidencia, sobre todo a partir de mediados do século XIX, do iberismo, a hora de, claro, o iberismo realmente acobillase en un colectivo moi minoritario, un colectivo político e intelectual, incluso, bueno, que a veces un colectivo de clase media que está no exilio, en Londres, etc. Si pudo influir algo na imaxe dos galegos e sobre todo dos españoles. O exilio liber... Esa idea da Unión Ibérica. Ah, o iberismo. Do iberismo. Ah, ok. Bom. Unha hipótese que básicamente non hai nada estudiado. Sí, sobre o iberismo há moita literatura. Sí. A ver, eu tamén non sou especialista en iberismo, mas o que eu observo é o seguinte. O iberismo é un movimento pendular, vai e ven, mas aí no século XIX, cando surxe en meados do século XIX e há grupos interesados en promover esta idea, a cual se asocian tamén algúns galegos e sobre todo os cataláns e castellanos, porque de alguma forma para os cataláns, para algúns catalanistas servía de plataforma para defender os seus intereses, etc. Ese movimento en Portugal foi seguido por algúns intelectuais, mas, digamos, foi rechazado en termos xerais pela República de 1910. É dicir, foi un movimento proscrito de alguna forma e despois, a meu ver, acentuado a partir da ditadura de 26 e o Estado Novo en 33. Há unha frase que eu non me lembro agora literalmente, que era algo así como había un centro iberista en Lisboa e en determinada altura, 30 e pouco, salvo erro, Salazar, o presidente do Consello, decidiu fechalo. E há unha frase por aí, non me lembro, como digo, na súa literalidade, que era algo así como: o iberismo é unha porta pola cual depois entran os españois ou algo así, non? É dicir, o iberismo foi unha idea que funcionou a nivel de toda a península, tamén en Portugal, como digo, está tamén, por exemplo, tal vez en Saramago, está aí presente, un iberismo máis de corte cultural, tamén promovido por a mellor unha biografía persoal, non sei, mas teve forte rechazo no caso portugués. E despois está tamén a cuestión de cual é a imaxe de dopar España-Castela, que há un discurso histórico forte, que está aí, a padeira da Alxubarrota, non sei se alguna vez, a idea de... En Portugal, algo curioso, os meus alumnos todos saben cual era a formación militar que se utilizou para gañar a batalla da Alxubarrota, que é unha batalla de 1300 e... non me lembro. 1300, sabemos o dato. Unha batalla que aquí non se coñece. Unha batalla que gañaron. E todos os meus alumnos coñecen a formación militar e teñen informacións sobre unha batalla do século XIV. Porque é unha batalla importante. Como saben, algún dos membros, alguén dos que participou nesa batalla foi santificado, salvo erro, hai pouco. Non Álvares Pereira é santo. E a respecto do felipismo? Ben, eu aí tamén... A ver, aí do felipismo, de que dos Filipes?
porque o actual rei tamén é Felipe. Eu recomendo para iso un libro moito bon da profesora Pilar Vázquez Cuesta, que é A lingua e a cultura no tempo dos Filipes, que é un libro moito interesante que aborda, do ponto de vista análise cultural, como funciona a cultura castellana en Portugal desde fins do século XV até o século XVIII. Eu recomendaría ese libro, que é de fácil leitura, e me parece as teses que defende aí de análise da profesora Pilar Vázquez Cuesta parecen moito pertinentes e sucintamente ten a ver con unha determinada idea de que a cultura castellana está de moda. Pilar Vázquez Cuesta utiliza mesmo este termo, está de moda no Reino de Portugal desde fins do século XV. Esa moda acentúase coa dominación política dos Filipes a partir de 1580 e esa moda desaparece con a restauración, que xa foi aquí invocada, a partir de 1640. Mas o máis interesante da tese da profesora Pilar Vázquez Cuesta é que ese interese, ese gosto pola cultura castellana, a lingua, etc., é anterior á dominación política e militar do Felipe II. Ten pedida a palabra Domingo. Nada, únicamente o fío destas cuestións que están xurdindo é que obviamente tocan directamente no que son elementos de identidade portuguesa, non? O tema da xubarrota é un tema que en Portugal obviamente sigue estando moi vivo. Hai 15 días estive nun congreso en Coimbra e no medio do congreso saiu a xubarrota e o orador portugués pediu disculpas aos españois de ter que tocar ese tema que obviamente do punto de vista ten outro sentido completamente distinto, non? Pero volvendo aos Filipes, que estamos falando de elementos que siguen estando moi presentes na educación portuguesa como elemento de separación, porque o problema de Galicia é un problema serio desde o punto de vista de identidade portugués, porque non somos portugueses, somos españois, pero somos demasiado próximos a Portugal, e iso crea un problema. No ano 2004 eu estive facendo unha estadia de investigación en Lisboa. Entón, eu dormía, estaba aloxado na casa dos meus compadres e eu dormía con meu afillado. O meu afillado, claro, estaba a estudar un curso elemental. Entón, de noite, tiñamos conversas. E as conversas empezaban sempre así. Deitados, ás escuras, ó padriño, os Filipes roubaron Portugal. E a partir desde aí xa empezaba o debate. E aí empezaba o debate. Realmente estamos a falar de temas que siguen xogando un papel moi importante. E, de feito, por riba de toda esta tona de solidaridade, de irmandade, de relacións de proximidade, as xubarrota e os Filipes siguen xogando un elemento, e un elemento que, desde o punto de vista da educación portuguesa, ten sido incentivado porque Salazar tiña razón. A partir destas portas entran os españois. E, efectivamente, está moi ben, pero temos que manter claramente cales son as distancias, non? E cales son as fronteiras. E estamos, certo, os galegos de alén e os galegos de aquén, pero de calquera xeito, portugueses e o miño polo medio, ou a raia seca. Entón, son elementos que temos que entender. E eu creo que, alén da cortesía, e evidentemente se hai un país cortés neste mundo, ese é Portugal e os portugueses. Alén diso, o problema do galego é un problema que en Portugal causa unha certa desazón. En primeiro lugar, porque para un portugués escutar falar en galego é terrible, porque desde o punto de vista gramatical, desde o punto de vista... Temos unha serie de cousas que causan un auténtico estrondo desde o punto de vista do sonido, e da construcción gramatical, e da construcción do idioma. Teño unha colega portuguesa, precisamente de Coimbra, que me di que cada vez que falades, cada vez que abride a boca, as patadas son tan grandes que para un portugués causan un certo arrepío. Claro que, cando pretenden con esa falsa creenza de que eles falan perfectamente o español, intentan falar español, o resultado ven sendo xustamente o contrario. A única vez na miña vida que un portugués falou comigo en portugués galego foi precisamente no sur, en Faro, nun congreso. Un congreso que era en Almonte.
E acabou o congreso, o tema era interesante para min, saímos conversando, e cando xa levábamos uns 15-20 minutos a falar, de repente o colega portugués queda mirando para min e dime: "Mais nós en que estamos a falar?" E dixenlle o señor en portugués e un galego: "O señor galego, xa estaba extrañado estar a falar con un español e percebía tudo." Foi a única vez na miña vida que en Portugal tiven, digamos, cunha relación de igual a igual desde o punto de vista lingüístico cun portugués. Obviamente no norte esa situación é difícil que se dea, moi difícil. Alguna outra cousa? Alguén quere intervir? Sí, sí. Eu non resisto a facer un comentario, ainda que poderá ficar para o café ou para a comida, acerca do traballo presentado polo profesor González Lopo, porque realmente esa dimensión do legado patrimonial, material ou inmaterial da emigración portuguesa, da emigración galega en Portugal, no espazo da orixe, é realmente un traballo a facer, un traballo moito interesante, e como foi mostrado aquí ten diferentes, desde a arquitectura, a louza, pasando pola devozón. Realmente eu quería sinalizar iso, é dicir, un traballo para varias equipas probablemente, e tal vez tamén supoño que para, non sei, podría dar lugar a un museo ou unha coisa destas, non? Sería interesante, non sei se quer comentar algo. Bueno, certamente, bueno, estou totalmente de acordo co colega. Precisamente, eu creo que este proxecto, se non de xeito directo, porque algúns dos elementos escapan un tanto que o plantexamento cronolóxico, pero sen dúbida topar as raíces de todo isto, si sería interesante. E sería interesante, de alguna maneira, aproveitar moitas das actividades que vamos facer para tratar de sensibilizar a aquelas administracións de carácter local, de carácter municipal, acerca do patrimonio que teñen e que está totalmente infravalorado. Porque o mundo dos brasileiros, que en realidad, e non por casualidade, coincide con este ámbito xeográfico, ten de algún xeito ensombrecido o aporte do que é o mundo portugués. E realmente hai cousas de enorme interés, que de algún xeito deberían, sobre todo agora neste momento en que se están perdendo moitísimos elementos e que se están perdendo precisamente porque esta xeración está desaparecendo e as novas xeracións, tanto galegas como portuguesas, están xa metidas noutro ámbito de carácter cultural. Entón, bueno, sí penso que podía ser interesante e a oportunidade para chamar cando menos a atención sobre esta realidade. Alguna outra cuestión? Sí, Aurora. Eu queria dizer que, relativamente à posição, digamos, dos lisboetas e desse bloqueio, também esse bloqueio ou essa distinção se faz com os minhotos. Porque a linha chamada língua pura vai de Coimbra a Lisboa. Para norte, e principalmente no Minho, no distrito, somos logo conhecidos do Minho. E, portanto, também há esse elemento pejorativo relativamente aos minhotos. Portanto, somos alterar-se os modos. Portanto, também na em termos desgraça políticos, somos sociais, também nos sentimos um bocadinho distanciados do meio, um bocadinho mais elitista de Lisboa, com uma pureza de língua, de sotaques, etc. Trabalhei muitos anos em turismo, depois de me dedicar aos estudos, e tive sempre uma relação muito... E sempre compreendi muito bem os espanhóis, galegos, então nem discuto, mas o mesmo já não era recíproco. Os galegos compreendiam-nos muito bem, quando eu estava a atender, por exemplo, um turista, mas um madrileno, um catalão, não compreendia nada de português.
Portanto, é só para dar este testemunho mas digamos, esse bloqueio, esse distanciamento relativamente à Galiza também se coloca em termos geográficos também relativamente ao distrito de Viana do Castelo, em termos sociais, profissionais, linguísticos, etc. Pelo menos é aquilo que eu sinto. O meu filho diz-me que está a estudar já em Lisboa e trabalha em Lisboa, que tem que dissimular um bocadinho o seu discurso, porque és do Norte, és minhoto e tal. Nunha ocasión en Lisboa, pasoume como a Carlos, preguntáronme o señor español. Eu dixen, sí, son galego. E botou unha gargallada. Botou unha gargallada porque pensou que eu estaba a gozar con él. Pensou que estaba de bromas, non? Non son galego. Bueno, pois é verdade. Algo máis? Non? Bueno, creo que nos están avisando xa os estómagos. Damos por rematada entón a sesión da mañá. Moitas grazas a todos os participantes, poñentes e público. E recordo que a sesión da tarde comeza ás 16:30, ás 4:30. De acordo? Gracias.